porque só pouco máis de 3 millóns saben, e isto é o definitivo, que as estacións do ano non existen. E co verán acaba cando dis: apetece caldo. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. No mundo hai algo máis de 7.000 millóns de persoas. Só unhas poucas viven ao norte da Península Ibérica. Pachi! Ese non é daqui. Refírome a 100% norte e 100% oeste. Cuando Juan limpia su prótesis dental a diario, siente el poder de Corega Acción Total, que libera doble poder de limpieza. Nuevo Corega Acción Total, limpieza rápida y superior. Esta mensaxe vai dirixida a ese pequeno grupo de persoas que non concibe os callos sen garabanzos, que pensa que responder claramente ás preguntas está sobrevalorado, que ser desconfiado mola. Por min e por Malik. E por Hassan. Por Disha. Por Samuel e Fernanda. Por Alú. Por todos os meus compañeiros. Isto non é un xogo de nenos. Axuda a UNICEF a cambiar as regras. Entren por todosmiscompañeros.es ou chama ao 900 907 455. UNICEF. Facemos que as cousas sucedan. Este ha sido elegido el mejor café de España, el del paquete rojo. Yo desde que probé Café Fortaleza es lo que tomo siempre. Café Fortaleza, elegido mejor café de España. Sabes, filla, estiven a pensar e quero darche agora a túa herdanza. Porque quero que empeces de cero impostos. Agora, os galegos podemos elixir as herdanzas en vida. Elixir axudar aos nosos, desfrutar con eles e, ademais, pagar cero impostos. Axencia Tributaria de Galicia.